no termómetro. 11:50 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro, na televisión de Galicia. Bueno, pois dese temible abellón oriental, xa lles falamos neste programa, saben que os expertos dan por feita a súa chegada, só se preguntan cando será e, sobre todo, se conseguirá aclimatarse o noso tempo. Aquí o de Galicia, as velutinas continúan a ser un problema moi importante, sobre todo para os apicultores. A expansión da avespa velutina é imparable e xa se toman todo tipo de medidas para tratar de mitigar a colonización, como o disparo de veleno. Que mirade que está a piques aí, xa cargou a escopeta, está a piques de disparar aí lle vai, pimba, e aí lle deches. Teñen un componente que nos fai que os nidos desaparezcan aos 3 minutos. Pero non é suficiente. A especie invasora devora as abellas autóctonas e custa preto de 600 euros de media aos apicultores galegos, aínda que para os máis afectados os danos contanse por milleiros. E tamén come froitos. Hai viñas nas que a velutina chegou a provocar perdas de ata 15.000 euros. Retirar niños, inxectarlles veleno e colocar trampas son medidas que tratan de evitar que se funden novas colonias e frear a súa expansión. Pero algúns destes métodos non teñen a efectividade que precisan os apicultores. A todo este drama súmaselle agora a ameaza dunha nova especie, o abellón oriental. Xa se está estendendo no sur de España e prevese que chegue a Galicia. Nun momento dado chegará, igual que chegou a velutina á zona de Andalucía. O ataque ás abellas, por exemplo, é moito máis rápido que a velutina. Similar á velutina, pero de cor avermellada, o abellón oriental é máis rápido, máis agresivo e a súa picadura é peor. Os apicultores temen que se converta nun novo socio da asasina de abellas. Pois ao que lles falta a estas persoas. Rocío Padín, estás cun apicultor de Pontevedra que aínda está alucinando co tamaño do niño que agochaba unha colonia de velutinas que lle arrasou a colmea e sigue buscando máis niños. Rocío, contanos. Sí, unha situación desesperante porque as velutinas volveron a golpear con forza. Nos topámonos aquí en Noalla con Danilo. Moi bo día, como estás? Frustrado, cansado das velutinas. Cansado porque ti tiñas 7 enxames, pero que en 15 días que foi o que pasou? Acabaron con elas. Viñan, levaban as partidas e acabaron con elas. Claro, entendo que ti, cando ves as túas abellas partidas, que é o que sentes? Frustración, tristeza. E aí xa o que faz é comezar a seguir a velutina a ver a onde vai. Sí, hai que seguila cando vai coa abella na boca ou a última hora da noite hasta que topa o niño, cousa que é complicada porque suelen estar no medio das ramas ou no medio da maleza e non se topan fáciles. Que topaches un? Onde estaba? Estaba no alto dun carballo e era do tamaño de 2 bañeiras das uvas grandes e, bueno, agora apareceron 7 máis na zona. Que xa o retiraron esta mesma mañá, é dicir, estamos en un radio de acción onde hai moita velutina, esa especie invasora que o que fai é danar as nosas abellas. Sí, aparte das nosas abellas, todo insecto, o sea, acaba co polinizador local, non deixa un. A ti agora quedanche 2 colmeas, ti que sorte crees que lle vai a deparar? Moi mala, porque están moi débiles, ahora mesmo puxenlle unha rede para proteger, para que a velutina non entrara dentro, pero o problema é que dificulta tamén a entrada e a salida da abella, entonces complicado. Claro, porque de feito xa ven, e os apicultores o que fan é protexer as súas colmeas, fan trampeo, pero que aconteceu este ano co trampeo? Este ano, polo menos aquí, as reinas non entraron nas trampas e nas que fui mirando pola zona que había postas tampouco había reinas. De feito, estamos a ver aquí unha das trampas que ti colocaches, efectivamente, nin a primeira reina, e o que parece que está detrás é a climatoloxía deste ano, non? Sí, para min a climatoloxía. O ano pasado a climatoloxía favoreceu a abella, perjudicou a velutina, pero este ano foi ao revés. E coa ola de calor, os niños explosionaron, duplicáronse en pouco tempo. Os niños de velutinas e, por tanto, claro, a abella está a sufrir máis ca nunca. Que é o que nos queda agora, Danilo? Resistir e investigar para intentar acabar con esta especie. Pois, dende logo que si agardemos que esas 2 colmeas de abellas que che quedan poidan resistir e xa ven, compañeros, que os apicultores non se dan por vencidos. Non se dan por vencidos, Padín, resistir e investigar. Que importante o que dicía este apicultor. Xana Albor, temos a comunicación contigo. Que tal? Moi bons días. Bueno, impresionante, compañeira, o tamaño casi, pois non sei, dinosaurico do niño de velutina que se atopou aí en Pontevedra este home. Que está fallando no trampeo das velutinas, compañeira?
Pois xustamente, Rocío, bos días, acaba de saír un estudo en xullo de 2025 no que participaron investigadores galegos e fixeron unha investigación en dous viñedos, en varios viñedos, no norte da comunidade e no sur, en IXP Betanzos e IXP Rías Baixas. E probaron con diferentes trampas de velutina, con diferentes cebos, en diferentes épocas do ano, e a súa principal conclusión foi que ese trampeo sobre a velutina non reduciu o impacto negativo da velutina nas vides. Sí que viron que nunha certa época do ano, xusto antes da vendima, foi cando máis velutinas colleron e menos insectos polinizadores que non son velutina, pero aínda así non poideron demostrar ese efecto negativo. Pénsase que está fallando, pois, máis que fallar é que a invasión da velutina é tan complexa, tan multifactorial e os seus danos son tan variados que é difícil atacala só co trampeo. Podería ser mellor, eles din que a mellor se pode ir evolucionando cara a trampas de feromonas ou cara a outro tipo de loita integrada. A verdade que é brutal. Claro, investigar, non? Como dicía este apicultor. Danilo. Xiana, se asumimos que hai que empezar a convivir con elas, dado que é tan complicado erradicalas, igual hai que ir por tratar de detectar mellor, non? Onde están eses niños, de protexer mellor as colmeas, non? Exactamente, Rocío, temos que ir, que Danilo, o apicultor co que acabamos de falar, o explicou de maravilla, dixo, resistir e investigar. Esas dúas cousas, porque xa sabes que din por un garbanzo malo nunca se botou a perder o cocido. Temos que intentar resistir, a apicultura é antiguísima en Galicia, hai que protexela, pero tamén a viticultura, que estamos vendo que están empezando a provocar perdas importantes neses cultivos. Entón, a investigación ten que ir cara a investigación, cara a feromonas que atraian as femias e que despois as poidan deixar estériles, cara a localización dos niños, que é algo moi complicado, ben o sabemos, pero tamén confiar cos sistemas que a natureza nos aporta. Por exemplo, a crabro, que é a noso avespón autóctono, pode, de algún xeito, loitar contra a velutina. E temos o miñato abelleiro, esa preciosa rapaz migradora que é quen de localizar os niños da velutina. Unha loita integrada na que nos temos que envolver toda a sociedade, non só os apicultores e os viticultores. Por suposto, comprar no comercio local, por exemplo, que ti moitas veces nos defendes aquí. E xa por último, Xiana, temos que falar de novo desa abellón oriental, que xa os expertos dan por feito que chegará. Espero que non fagan boas migas, non? Como os malos das pelis, e xa o problema se nos multiplique, non? Pois espero que non, Rocío, porque senón sería como xuntar a Lucifer e Belcebú ou a Pablo Escobar e a outro narcotraficante terrible. Sí, a verdade é que sería unha cousa ben mala, porque farían, digamos, unha suma de impactos negativos. Agora mesmo, o están vendo en Andalucía, que xa sabes que o avespón oriental está moi instalado xa na Andalucía. E o que ven é que como o avespón oriental gusta de poñer os niños máis soterrados, en lugares máis perto dos humanos, das cidades, moi perto das praias, o que ven que mesmo podería afectar aos equipos que vayan destruir os niños de velutina. E, ademais, podería ter efectos negativos xuntos sobre cultivos, por exemplo, como as vides, porque tanto a velutina como a avespón oriental gostan deses froitos doces das uvas. Así que, sí, sería moi negativo. Pois nada, resistir e investigar. Quedámonos con esa máxima do apicultor. Un biquiño grande, Xiana, ata outro día. Ata logo, forza. Bueno, 11:59 minutos. A ver, que sempre se dixo, tirando de refraneiro, Gloria, o de matar moscas a cañonazos, non? Que estamos vendo esas imaxes. E claro, dá a sensación de que ante a velutina xa hai que por máis investigación e quizáis menos medios tipo rifles, non? Que isto xa é un problema máis complexo, como nos está dicindo Xiana. Sí, posiblemente sexa máis complexo, pero antes de portarme civilizadamente, voume portar como a Gloria. Si isto, cando empezou, o tema das velutinas, se houberan deixado de andar con templagaitas e niño que pillo, niño que queimo, acabouse. Non, nova especie, hai que respetar, van a convivir. Que van a convivir nin que van a nada. Estamos vendo o resultado. Vale, temblando gaitas, como sempre. Menos mal que non me Xiana. Dito isto, dado que a velutina parece ser que non ten un inimigo natural, un depredador,
pois poñamos unha vela a un santo esperando que os científicos consigan que ao aparecer esas enzimas e eses péptidos que forman parte da velutina teña interese biomédico. E entonces, no momento en que teña algún interese, é dicir, que produza algo, igual logramos controlalas. De outra maneira, olvidémonos, o abellón ven e queda. Claro, é que isto que di Gloria é moi interesante, Jesús, porque, de feito, eses agricultores e gandeiros andaluces estiveron moito tempo intentando que se metera no catálogo de especies invasoras o abellón oriental precisamente para poder exterminalo, é dicir, foron un pouco por diante avisando de, ollo, cuidado, que isto nos estraga todo. Isto é un problemón. Sí, é un problemón, é algo que está aí. A cousa é que poden facer os veciños particulares, non? Porque eles non van a investigar pola súa conta e tal. Entón, o que está nas mans dos veciños e tal é, en canto se detecta un, poñelo no coñecemento das autoridades, protección civil, para tratar de que non pase o que pasou cas velutinas, non? Que dicía Gloria. No momento que apareza un, que desapareza. Desactivalo, non? É a maneira, digamos, é o único que poden facer os veciños realmente, non? De momento iso, e logo, como apuntábamos aí tamén, igual, pois nesta evidentemente investigación, pero tamén protexer as colmeas, de algún xeito, pois aí apuntaba Xiana, as feromonas, algo que faga desistir as velutinas, non? Iso é moi importante porque realmente o efecto das abellas é un efecto totalmente polinizador, non? É dicir, é necesario, non, para o medio ambiente, non? Entonces, non se pode permitir que as coman e que desaparezcan, hai que protexelas, non? E despois tamén no tema das velutinas, bueno, a velutina e o abellón, pois, asiático, son cousas que funcionan con distinto, a un gustalle máis o calor, outro gustalle máis un pouco frío, non? Pero son especies invasoras que non aportan nada porque realmente non polinizan, non aportan nada, entonces solo destruen, non? E bueno, é un problema grave que non ten fácil solución. Eu quería remarcar con Xiana o tema do comercio local, que dirán vostedes, por que dixo iso, porque moitas veces Xiana nos defende aquí como estes bichos veñen agochados en grandes contenedores, non? Onde pedimos roupas Galla, non? Desas marcas que todos coñecemos, e que logo unha lotaría se van a implantar aquí ou non, pero que compremos máis en comercio de proximidade, que deixamos de tentar tanto a sorte, non? Bueno, nese senso tamén decir, Rocío, que hai unha denominación de orixe do mel galego, e hai aí nesa denominación ao menos 300 apicultores inscritos, que están registrados. Moitos deles teñen unha produción relativamente pequena, pero de excelente calidade e moitas veces con moitas dificultades para comercializar. É dicir, que eu coñezo xente que vai tenda a tenda, como ti ben decías, dese comercio local, tenda a tenda, deixando botes, frascos de mel de excelentísima calidade. O impacto económico é importante, é dicir, que se existe unha denominación de orixe é porque hai un recoñecemento da administración pública cara a un sector que é importante, que é de calidade. Por lo tanto, hai que protexerlo. Eu concordo plenamente co que decía esta testemunha deste apicultor, investigación. É dicir, estamos ante unha era de globalización tamén dos insectos voladores, claramente, a internacionalización das velutinas e de todos este tipo de insectos que viaxan, como viaxan as persoas e como viaxan as mercancías. Por lo tanto, estes insectos non aportan, efectivamente non producen nada. É dicir, ou ben a ciencia é capaz de que produzan algo, ou ben a ciencia é capaz de limitar a súa actuación para que non dañen o tecido económico, porque aquí hai cartos de por medio. Moitos cartos en xogo, como ben di Carla. Pois seguiremos